Justiniano. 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 Ti chiamo Benz. Justiniano. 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 Justiniano Dance. Ti chiamo Benz. Justiniano. Sección intro. Sección intro. Moi boas, que tal? Musiqueo de Marcos Pereira. Espérate, dalle, que a música mellor de YouTube y di, ¿qué hacen ustedes? ¿Qué ponen ustedes? ¿Qué es eso? ¿Qué están poniendo ahí? ¿Qué es eso que está sonando de fondo? ¿Eso de que está sonando de fondo? ¿Qué cojones es? Es música. Chámate aí, chámate Es aí. música. Me cago en... Bueno, entonces, ¿qué tal É que estás? mira, aquí a xente pregunta, Fran da Lobeira pregunta que estamos bebendo. Pois nada, Nada, eu non bebo nada. Nada. Pues Eu aquí empezamos hoxe que hai na marmita. Bueno, pues veña, va. Sección intro. Sección venga, intro. Moi boas, donas, caballeros, amigos e amigas, benvidos aos últimos de Filipinas. Con todos vos, Pedro, esta noite estarán Pedro Brandari. Yes. E tamén está aquí, vou acelerado, Marcos Pereiro. Joder, Pedro, ¿qué tal estás? Estou acelerado, tío, joder, é que estamos no verán, xa. Eu de ser o equinoccio, o solsticio de verán que me acelera. Pero estamos a 19 de... A 19. Ata mañá non empezou o verán. Bueno, pues por eso quero aproveitar ata o último momento a primavera, sabes? E xa, mira, xa vamos 13 minutos do programa. Isto Pero moi ben, un número máxico, 13, tío, 13, que depois a partir de diversas, cousas da historia meteronlle como un mal número 13, pero é un número que pois os masós lle teñen moitísimo cariño. O número 13 tamén lle teñen ao 3757 e outros números primos. O número primo é un número... É un número que ten moitísimo cariño. Bueno, pois me gusta moito que me presentes, hombre, Pedro, que me encanta que te explayes así profesional. Os últimos de Filipinas. A ver. Vaya. ¡Hostia, la Virgen! ¡No, tamén! A ver se lle marchou o jazo o algo. Non, o jarro lle marchou, está ben. Aleluia, que tiña derribado esa chatarra. Agora começa a andar andando, que é... Ai, por favor. Queres un trago? Non, eu, se fora Larios, sí, pero... Eu eso non quero. Larios. Tes Larios, é iso? Non, a ver. É unha pena. Era Larios a ver se vamos. Non, que eu son de Ginebra. Cajo na Virgen Santa. É un trago... Ole. Nada! Bebeches unhas copas ou algo? Bebeches algo hoxe? Non bebeches nada. Non, unicamente queres fazer un bonito, sabes? Sabes que é un bonito. Já 4 piruletas. Isabel, é tonta. Xa te fazer rally? Sim. Estavas tipo a fazer rally. Non va para nada. Queres un trago? Hasta aquí. Qué puta maravilla, ¿verdad? Joder. Un tipo que te leva un accidente e o que quere salvar do coche é unha botella de JB e unha de Valentine's. Bueno, é un tipo que ten valores, é o que necesita España nestes momentos, tío. Efectivamente. Salvar al soldado Valentine. Ten claro que de verdade importa. No. Tes Larios, vou mirar. No, pero o máis guai é que di fixen 4 piruletas. Sí, é portugués. Pero dice en Portugal, dice piruletas, facer uns trompos. Piruletas? Sí,
Fixo 4 piruletas, o sea, pero dixo, fixen 4 piruletas. 4 piruletas, fixen 4 piruletas. En fin, e bebe que se lle vai o gas, o JB é unha das frases que tamén me vou nela como fan. Sí. Bueno, pois tede cuidado, non? A cuestión das verbenas hai que ter cuidado con elas, sobre todo despois, se bebes non conduzcas que a vista está, non? A miña pregunta de cara a vos é: quen pensades que é reptiliano? O sea, temos claro que é un reptiliano, non? A mellor é que a xente a mellor non estaba ao tanto do que son as teorías conspirativas, pero os reptilianos Pode ser. unha raza superior que veo de outro planeta e que está entre nós e sobre todo ocupando cargos de poder, porque eles son de poder, o sea, Donald, exactamente. Cal é a pregunta? Quen pensades que é reptiliano? Eu penso claramente 100%. Claramente, e é evidente, e vino en lugar o outro día, Sil Ríos. Pois non. Ríos, pero xa de sempre, Non é normal esa voltiña que dá, Esa voltiña, eso é un portento. A voltiña esa que dá, verdad, que ahora me acabas de deixar frío, Pedro, porque isto non contaba, macho, e... Sí, Sil Ríos, anotamos Sil Ríos como posible persoa reptiliano. Non, porque despois isto eu investigarei durante toda a semana pois estes datos. Sí, porque esa voltuca que dá, esa voltiña, claro, esa voltica, ese sorriso reptiliano. E non lle queda, o sea, non é fácil, non é fácil. Paciña bonita, meu amor. Xirarei como a roda do mui. R de reptiliano, roda reptiliano. Pois non sei, eu estou pensando en quen é, se non quero supoñer, quero dicir claramente quen é. Claro, se me ocurre en algún internacional, pero vexo que quere dicir por aquí polo tema de aquí, non? No. Eu porque vin outro día e saliume así, pero que va, pode ser, é máis internacional, claro. Claro, aquí o fácil é dicir, pois, Donald Trump, non? Donald Trump. Pero si vedes a mellor, e eu non é por meterme con ela, que ela vese que xute, pero eu creo que quen é reptiliano é Ivana. Ivanka Trump. Iván, ten, pero eu creo que está o sea, hostia, ela estaba aí, vou a gobernar, pero vou a dar poder a este gilipollas. E ela pensou, na mellor, dixo, vou a dar a este gilipollas, vou a dar poder. E depois douse conta que era gilipollas, de verdad. E entón, claro, ela está aí, ela dixo, claro, teño un... Nunca quedaran para comer un domingo. O reptiliano ten un poder que, claro, compensalo, dicir, hostia, voy a dar, sabes, dixo gilipollas, pero por dicir algo. E xa está, pero sí, pode ser, non sei, pero... Como se chama? Ivanka, o cuelliño ese cariño que ten así... A ver, non, sabes, así... Pero a filla, esa é a filla, non? Claro, non é Melania. Melania, sí. Por eso, Melania. Vos que decís, Melania... Ai, me pillas. Cando gañou Trump as eleccións, en toda Europa se buscaba Donald Trump, tal, incidencias, tal. Aquí en España a búsqueda que máis sabía era Melania Trump desnuda. Pois era Melania, verdad? Sí. Ivanka é unha filla, creo. Ivanka é unha filla. Pero tamén é bastante reptiliana, Sí. Joder, o ser fillo, o sea, o reptiliano que ten é que transmite moi ben a súa genética, que é superior, transmite a... Se tedes o Google aberto ahora mismo, a xente que nos está escoitando, mirade, poñedes Melania Trump, edade e imaxes, e sale Diana de V, non sei esa xeración, a mellor hai xente moi nova, pero é Diana de V. Sí. Melania. Sí, bueno, falábamos dela de V a semana pasada, joder, de Cayetano Álvarez de Toledo, é un pouco toda esa raza, esa raza de tragadores de ratas. A razuca que ten así o cuello largo, a jirafa, por exemplo, é un animal reptiliano, sabes?
Totalmente. É un animal... Fernando Alonso é a vacuna contra os reptilianos. Joder. A que non sabedes quen é reptiliano? Bueno, sabedelo cando vos lo diga ides quedar e desacreditar totalmente que sí que é reptiliano. Vou dicir dúas personas. Unha é como era Antonia Delate, esa é reptiliana perdida. Esa é reptiliana perdida. É rei italiana. Esa é rei italiana. Pero, despois, ides flipar, despois, a que é super reptiliano o fillo de Adolfo Suárez, o que está agora no Hostia, comezo. o Duquito. Cando sube o de Bildu, fai así. Claro. Ese é reptilianísimo perdido. Hostia, que... Sí, é tal cual. Como se chama? É máis, Hostia. as escamas estas que os reptilianos teñen con ese pelazo que ten así grande, tapa todo eso. Tapa todo. Tapa todo. Ai, Dios. Joder. É que non é casualidade que un reptiliano cos seus poderes teña un aeropuerto do pai. O sea... É moi lógico, é moi lógico. Para poder aterrizar as naves espaciales dos familiares e todas estas cousas. Efectivamente. Que maravilla. Non é casualidade. Quédame con estes nomes. Adolfo Suárez Jr., Melania Trump e Gil Ríos, para investigar Investiga, por favor. Oh yeah! All right! Yeah! Unha cousa tedes que ter clara, todos os que nos vedes. Un pouco sospeitoso que pasen os avións, E esas líneas que deixan, nos fumigan. Nos fumigan. Eso pensou Maradona, dixo, Dios. Nos fumigan. Nos estamos aquí. É o espazo no que se pode fazer. Que estamos sendo moi valientes, tío. Moi valientes. Estos temas. Iso que podes ter represalias, pero bueno. Bueno, pero mira, estamos aquí en internet, que veña señor Facebook y que diga, chavales, os lo vamos a censurar. Hola, soy Mark Zuckerberg y os doy con los cojones en la cara. Hola, que veña que os diga. Soy Mark Zuckerberg y la Biblia me la paso por los cojones. Por los cojones. Efectivamente. Gustaríame abrir unha sección. Sección... Sección nos fumigan. Vos sabedes o que é o CAPTCHA? Os espectadores, sabedes o que é o CAPTCHA, non? CAPTCHA, cando te queres inscribir nunha página web e dice, eres un robot? Eres un robot? Non, son un robot, gilipollas, que che fixen eu? Que che fixen eu? Mírala, ponlo chudo. E hai o CAPTCHA, dades vos conta, dice, CAPTCHA, eres un robot. Vale, sí, ojo, e debos agarrando, Sabedes que a veces di el, guai, eres un robot, e acepta. Según lle das, eres un robot, ¿no? E dice, no eres un robot. Pero a veces o cabrón desconfía e méteche unha prueba, ¿no? Que é unhas letras que ti, como ser humano, dices, hostia, son la hostia de listo porque acabo de leer aquí cualquier cosa. E pon con los últimos, ¿no? Pon así. O pon... fueron descubiertos. E ti dis, hostia, que listos son que tengas unhas líneas polo medio e escribes, fueron descubiertos. E diche, puta madre, diche esto CAPTCHA. Sabedes que é eso? Que? Google ten un rollo que se chama Google Books, que escanean libros ou xente que sube libros escaneados, pero Google Books ten un rollo que autolee os libros e os pon en texto. Eso foron palabras que non ten moi claro Google Books de ler, porque a mellor tiñan unha línea que o... Como vos quedades, tíos? E ti estás como un gilipollas traballando para Google. De traductor. Como Ikea. Non se queda aquí. Non se queda aquí. Ojo. Hostia, pero qué sección, Marcos. Ojo. De conspiración na rede. Non se queda aquí. Porque sabedes que outra das probas son, por ejemplo, dime cuántos 6 hai aquí e ponche unhas portas con números enriba, ¿no? E dice, márcame
A ver qué listo eres, humano. Márcame cuáles son Esa tipa los de 6. Google fala así. Sí, Eu dice, compro a ver qué listo eres, humano. Home, ten que falar así que é o país de Siri, entonces... Márcame los 6. E ti vas de gilipollas porque diste que son eu un robot. Eu son máis listo con robot. E vas e pulsas todos los 6. Pero son portas con numeriños en riba. Pois eso é que estás currando para Google Street View para que poida identificar os números que non sabe cales son. É unha pregunta. Hostia, sí, buenísimo. Unha pregunta, Pero espera, Marcos. que non se queda aquí, porque a pregunta esa vou a contestar. Porque, e dirlle, os 6, e el di, de puta madre, ya me parecía a mí que eran 6. No, así no diría. Ya me parecía Ya me parecía a mí que eran 6. Qué temazo, tío, qué temazo.